O cuarto ciclo da USC recalará un ano máis en Ribeira. A matriculación péchase o 24 de xullo e este ano o alumnado maior de 50 anos formarase en materias como a literatura galega, a nutrición ou a IA. O Concello de Ribeira será novamente unha das sedes da Universidade de Santiago de Compostela. O municipio desenvolverá unha nova edición do cuarto ciclo da USC, pensado para os maiores de 50 anos, e cuxo prazo de matriculación está xa aberto. Este ano, o curso 2026-2027, a oferta académica ten materias moi atractivas, desde a literatura galega e historia da arte hasta a nutrición ou a intelixencia artificial. Isto para nós é un luxo ter ao pé da porta, sin sair de Ribeira, unha formación universitaria. Fixo un chamamento para que as persoas maiores de 50 anos interesadas en formarse neste cuarto ciclo da USC non deixen pasar a oportunidade. Como digo eu, nunca é tarde para aprender, sempre estamos aí, e que esta podería ser unha gran oportunidade. Así que vos animo a que vos matriculedes e que participedes nesta nova edición. O plazo termina o día 24 de xullo, por iso que canto antes vos apuntedes millor. As matrículas poden formalizarse no Centro Cultural Luis de Rivas de 8 da mañá a 2 da tarde de luns a venres de forma presencial. As materias que se imparten este curso son igual de interesantes que os anos anteriores, ben profesorados, xa o sabemos, catedráticos, catedráticas, profesores e profesoras da universidade acompáñanos polas tardes aquí en Ribeira. Temos actividade económica e empresa, historia do pensamento, literatura galega, historia da arte, nutrición, patrimonio bibliográfico. Dentro da literatura é a literatura que é Ánxela Gracián, a escritora, que tamén é profesora da Universidade que o van impartir, moda contemporánea, introducción á inteligencia artificial, ben que é un abano inmenso, completísimo, de materias que ao longo do curso 2026-2027 se van impartir aquí en Ribeira. A primeira matrícula ten un custe próximo aos 200 euros e só é preciso ter 50 anos ou máis e levar o DNI. Ofertanse tamén 50 prazas e o curso desenvolverase entre outubro e maio.